Ola, chegamos case ao final de curso, só nos queda esta parte de Roma, que vamos a vela moi resumida, como o resto do tema, polas circunstancias que xa coñecemos. É un breve resume para que vos sirva para os proxectos que vos vou explicar a semana que ven e que van constituir, bueno, pois, o final de curso, non? As tarefas fin de curso. Previamente, imos ver esta parte de Roma, que é a arquitectura, é unha pequena tarefa para esta semana, xa vos digo, previa a eses proxectos fin de curso, non? Cos que remataremos, bueno, pois, uns días anteriores ao 19 de xuño. Ben, imos ver entonces a arquitectura romana. A arquitectura no mundo romano supuxo unha verdadeira revolución. A arquitectura supuxo grandes novidades en Roma. Primeiro, polos materiais novos. Por outro lado, as técnicas de construcción que fixeron que estes edificios chegaran hasta os nosos días. Por outro lado, as diversas tipoloxías. Hai moitos tipos de edificios con diferentes funcións. Entón, imos a velos e imos agrupalos en diferentes tipoloxías. A primeira que imos ver é a arquitectura relixiosa, os templos. Tamén imos ver a arquitectura dirixida ao espectáculo, ao ocio. Tamén imos ver a arquitectura doméstica, a vivenda, así como a arquitectura pública, realmente xa unha enxeñería, como son as pontes, os acueductos, ou incluso, recordade, os faros, como temos aquí moi cerquiña a Torre de Hércules, que é un faro romano, ou tamén cerquiña temos as murallas de Lugo, que é outra obra de enxeñería e que, como a Torre de Hércules, tamén chegou ata os nosos días. E tamén veremos os monumentos conmemorativos. Imos ver a continuación un a un. Entón, o primeiro que temos aquí é un templo, é unha arquitectura relixiosa, e o que vemos, bueno, pois nos recorda ao templo griego, porque utiliza a mesma cuberta, o frontón, vemos que utiliza tamén o entablamento, as ordes gregas, neste caso o corintio, e, sen embargo, o templo romano inclúe, renova a través de partes novas, non? Como é, por exemplo, esta plataforma, o podio sobre o que se situaba o edificio e tamén un acceso en forma de gran escalinata que os templos gregos non tiñan. Entonces, o aire, o aspecto é o do templo grego, porque se basea nel, pero ten novidades propias de Roma. Repito, plataforma ou podio e a escalinata. O templo romano, ao igual que o grego, estaba concebido como morada do Deus, como casa do Deus ao que se dedica, ou aos deuses, que ás veces eran máis de un, non? Como no mundo grego, acordadevos que son politeístas. Non servía como lugar de reunión, vale? Nese caso, igualmente que no mundo grego. Pasamos á arquitectura do ocio, á arquitectura do espectáculo. Entón, o que temos aquí é un deses lugares de espectáculo, eses lugares de ocio, que é o circo, que ten, como vemos, unha planta moi característica que é alongada, pero cunha parte aquí cóncava que pecha, bueno, pois esa forma elíptica, digamos. As gradas se situaban ao redor, non? Vemos aquí aos lados, non? Se situaban as gradas, os asentos donde se sentaba o público, e este tipo de edificios, os circos, servían para facer e deleitar ao público con carreiras de
carros de cabalos, vigas se eran 2, cuadrigas se eran 4. Incluso, fixarvos que aquí hai pois unha división no centro que servía como, se chama espiña, e servía como referencia para percorrer, non, eses carros, bueno, pois todo o espazo do circo. Realmente rodeaban a espiña, esas carreiras de vigas cuádrigas, eh, incluso había carreiras de relevos. Ben, outro lugar de ocio eran os anfiteatros. O máis famoso, xa sabedes, é o Coliseo de Roma, o que se chamou Coliseo, que é o anfiteatro Flavio. Un anfiteatro ten esta forma, como vemos, elíptica, a planta elíptica, con gradas ao redor. Pensade que o Coliseo de Roma, bueno, pois tiña cabida para 70.000 espectadores, polo menos. E este tipo de edificios, anfiteatros, como di a palabra, fixarvos que di anfi, ten este prefixo, anfi, nos indica que a principal función do anfiteatro era para facer batallas navais, naumaquias. Entonces, o centro do anfiteatro, que vemos aquí, estaba surcado, non, como vemos, por diferentes canles de auga donde se facían esas batallas navais. O que pasa que estes lugares de ocio, anfiteatros, tamén tiñan outra función. Entón, para as loitas de gladiadores, para as loitas de animais, que se facían tamén nos anfiteatros, se cubría, bueno, pois esta parte de auga, de canles, dedicadas a esas naumaquias. Entón, digamos que tiña multifunción. Nas películas, moitas veces, vemos esas loitas de gladiadores, esas loitas de animais, pero a función principal, repito, eran as naumaquias, vale? Esas batallas navais. Outro lugar de espectáculo era os teatros, que tiñan unha planta semicircular, fixarvos, como a metade do anfiteatro. O anfiteatro sempre ten esta planta elíptica e o teatro, bueno, pois ten esta planta semicircular, non? Pechada por este escenario que vemos aquí, este é o Teatro de Mérida. Servía, bueno, pois para representacións teatrais, cómicas, de traxedias, non? Que tiñan moito éxito entre o público romano. Entonces a xente se situaba neste graderío que vemos aquí. E aquí era onde representaban, bueno, pois esa función. Outro lugar de ocio eran as termas. Vos sabedes que en Cambre hai unhas pequeniñas que se poden visitar. As termas eran, como vos digo, lugares de ocio, lugares de recreo, lugares de encontro. Había termas para as mulleres e había termas para os homes. Nas cidades grandes poderíamos atopar bastantes lugares termais. En Pompeia, que era unha cidade tamén grande, nos atopamos diferentes edificios de termas, iso sí, uns para homes e outros para mulleres. Como vemos, eran lugares de encontro, lugares de baño, pero tamén as termas tiñan biblioteca, tiñan lugares de descanso, donde os romanos, bueno, pois, se reunían, charlaban, era un lugar de descanso, un lugar de ocio, e ademais o entendían como un lugar bo para a saúde, xa que os romanos situaban, bueno, pois grandes piscinas de diferentes temperaturas que, bueno, pois servían para contrastar, para mellorar a circulación do corpo, para unha mellor saúde. Entón, iso sí que o tiñan moi en conta, non, os romanos. Entón, nos atopamos sempre nas termas 3 grandes piscinas. Unha
sempre de auga quente, caldarium, outra de auga temperada, que era o tepidarium, e outra de auga fría, que era o frigidarium. E ao redor, pois, vestuarios, ao redor biblioteca, e fixarvos tamén xardíns para o ocio. Aquí temos, bueno, pois algunhas de esas termas que chegaron ata nós. Tamén os romanos construían grandes obras de enxeñería que tamén chegaron a nós en perfectas condicións. As pontes, acuedutos para levar a auga ás cidades desde os manantiais, incluso había pontes para salvar desniveis que tamén eran acueductos que se encargaban de levar a auga. Este é a ponte acueducto sobre o río Gard en Francia, que tiña esa doble función. Este é o acueducto de Segovia, este é a ponte de Alcántara. Tamén os romanos facían monumentos conmemorativos, conmemoraban estes monumentos as batallas victoriosas dos emperadores e as súas conquistas. De feito, esta columna está rodeada de relevos que contan as conquistas de Trajano. Este é o arco do emperador Tito, que no interior, bueno, pois ten uns relevos que conmemoran a conquista sobre Xerusalén do emperador Tito Flavio. Entonces, en todo o Imperio Romano, na súa capital, Roma, nas súas provincias, nos atopamos, bueno, pois gran número deste tipo de monumentos conmemorativos. E pasando xa á arquitectura doméstica, bueno, pois nos imos pararnos na domus, na ínsula e na vila. Son todas vivendas romanas. A domus é unha casa que se atopaba, bueno, pois en zonas urbanas, nas cidades, tiña unha entrada, un estanque donde se recollía a auga da chuvia e ao redor dese estanque, ao redor dese patio, se situaban as habitacións, os dormitorios, o comedor. Tamén, se a domus, bueno, pois era de persoas pertencentes a grupos sociais pudentes, con categoría social, con prestixio, tamén tiñan un ou máis xardíns. Esta sería un exemplo de domus. Esta que vedes aquí tamén. Esta mesma disposición de domus levada ao campo se chama vila, porque é unha casa, pero rodeada de campo orientado á agricultura. Entonces, na cidade de Pompeia, que sabedes que é unha cidade que quedou sepultada por un volcán, o Vesubio, e logo, bueno, pois escavouse todo e hoxe en día vemos que se conserva perfectamente, a propia cinza do volcán fixo que se conservara perfectamente, e en Pompeia onde nos atopamos gran cantidade de domus que se poden visitar e tamén vilas que están nas aforas das cidades e teñen, o sea, son iguais que as domus, teñen a mesma disposición, a mesma estrutura que as domus, pero están rodeadas de campos de labor. Os romanos tamén vivían en pisos. Entonces, nas cidades tamén nos atopamos edificios con vivendas que se chaman insulae. E logo, esta que vemos aquí, bueno, pois é unha zona de xardín dunha vila. Tamén se atopa en Pompeia. E, falando de Pompeia, aquí vemos, bueno, pois a disposición da cidade, as rúas, os pasos de peóns, fixarvos, elevados, que vemos aquí, estaban medidos de tal forma que podían pasar as rodas dos carros polo medio, incluso na cidade actual de Pompeia, despois da recuperación arqueolóxica desta cidade que foi sepultada por un volcán, polo Vesubio, que se ve aí ao fondo.
Nesta cidade, bueno, como vos digo, recuperouse todo e se ven incluso as rodas dos carros, non? A huella, quero dicir, das rodas dos carros eh, da antigüidade, non? É unha cidade que foi sepultada, como vos digo, no século I despois de Cristo. Aquí temos, bueno, pois un dos restos máis famosos de Pompeia, a casa que se chama a Casa do Fauno, que aquí vemos, bueno, pois ese estanque que rodeaba habitacións. Esta é unha casa de xente de prestixio, co cal fixarvos ten varios xardíns ao fondo. Se poden visitar todas as rúas de Pompeia, as casas de Pompeia están tal cual como quedaron bueno, pois despois, están tal cual como antes da erupción volcánica. Se fixo unha labor de limpeza moi grande e hoxe en día está tal cual. Ben, que temos que facer esta semana? Bueno, pois todos ides facer un esquema das tipoloxías da arquitectura romana. Bueno, pois, lugares de ocio, cales son, obras de enseñería, cales son, arquitectura religiosa, as vivendas, os tipos, monumentos conmemorativos, vale? Arquitectura, bueno, arquitectura civil imos deixalo, pero bueno, se referiría, se queredes poñelo, a mercados e a basílicas que eran lugares de comercio. En ese esquema indicamos a función de cada edificio. Por exemplo, dentro de lugares de ocio, ides poñer seguramente anfiteatro, teatro, entón temos que poñer cal era a función do anfiteatro, cal era a función do teatro. En lugares de ocio seguramente poñemos termas tamén, entón poñemos a función tamén das termas. E despois buscades e anotades nese esquema un exemplo real de cada edificio. Por exemplo, do anfiteatro, o máis famoso é o Coliseo de Roma, tamén chamado Anfiteatro Flavio. Entón, de cada un vades a poñer un exemplo. Vale? En obras de enxeñería, por suposto, vale? Vades a ter que poñer tamén murallas das cidades, faros. Entón, recordade que tedes que nomear nese esquema a Torre de Hércules e tedes que nomear nese esquema a muralla de Lugo. Entón, é un esquema que podedes facer na libreta ou podedes facer, bueno, pois nun documento Word. Quen ten que facelo? Tedes que facelo todos, pero como é a última tarefa, só vou a poñerme en contacto con algúns de vós para que me presentedes o traballo, para que me enviedes o traballo. Vale? O facedes todos, porque ademais o necesitades para logo poder facer o proxecto a semana que ven, que xa vos explicarei. E información para o proxecto, ao igual que todas as fichas que fixemos. Son todas orientadas para proxectos de fin de curso e información que tedes aí para fin de curso. Pero esta semana, por ser a última tarefa antes dos proxectos, só vou a pedila a algúns de vós. Voume poñer en contacto con vós a través do correo, como sempre, e vos vou decir quen ten que presentarme esta tarefa. Posiblemente falarei con aquelas persoas que están máis frouxiñas, con aquelas persoas que non presentaron o mellor algunha tarefa, con aquelas persoas que me fixeron as tarefas o mellor un pouco incompletas, para poder redondearlles a nota. Vale? Pronto vamos a tener que poñer as notas, entonces para poder redondear. Entonces, voume poñer en contacto ao longo desta semana con varios de vós para decirvos quen me ten que entregar a ficha. Tedes que facela igual todos, vale? Porque vai ser útil para o proxecto, xa vos lo digo. Pero me vades a entregar algúns.
vale? Entonces xa me poño en contacto con vos, non vos preocupedes. Ao longo da semana que ven xa o fago, de acordo? E nada máis, última tarefa, recordade, antes dos proxectos que vos ofrecerei para elixir a próxima semana, vale? E para entregar, bueno, pois 2 ou 3 días antes da avaliación. Xa vos lo digo para a semana, de acordo? Veña, ata logo, chao.